A Xunta anima aos galegos a adoptar animais de compañía abandonados grazas ás axudas autonómicas. A Conselleira de Medio Ambiente visitou hoxe un refuxio canino para incidir nesta acción. Non compres, adopta, un eslogan instaurado xa na cultura popular e sobre o que agora incide a Xunta de Galicia. A Conselleira de Medio Ambiente visitou hoxe no Concello de Oleiros un refuxio canino para promover a adopción de animais de compañía. A responsable autonómica mantivo un encontro cunha beneficiaria destas achegas na pasada edición, no que lembrou que os apoios por facerse cargo dun animal de compañía abandonado chegan ata os 150 euros no caso dos cans e ata 125 se se trata dun gato. Si un de cada 3 galegos ten un animal de compañía, que non dubide a ir a un centro, porque aparte podemos axudarles. E nese sentido, pois aquí temos unha nai e unha filla, súa nai ten 2 e Natalia pois acaba de adoptar a Luna. E decir que é unha satisfacción primeiro porque estás facendo unha moi boa labor e segundo porque che fan moitísima compañía. A Xunta de Galicia quere apostar polo abandono cero, o maltrato cero, de aí que fomos das primeiras comunidades en lexislar e agora somos das primeiras comunidades en dar axudas para que as persoas pois procedan á adopción de un can ou de un gato. Neste sentido, a conselleira salientou que as achegas permiten custear a totalidade dos gastos que ten que asumir a persoa que adopta en caso de que o centro de recollida que se ocupaba do cuidado e manutención do animal decida repercutirlle eses custos que tivo que asumir. O ano pasado beneficiáronse destas axudas preto de 170 persoas por un importe total de 17.000 euros e o orzamento reservado para esta edición é de 40.000, polo que o Executivo galego agarda unha boa resposta da cidadanía tendo en conta que unha de cada 3 persoas en Galicia ten un animal de compañía. Centro a recoller un can ou un gato pode recibir entre 150 e 125 euros para os primeiros gastos, que son os gastos pois de vacinas, outras veces son gastos se están sin o microchip, que generalmente xa o teñen, pero son os primeiros gastos e no caso de os gatos son ata 125 euros. É simbólico, sobre todo é simbólico, pero dicir que é o segundo ano que as convocamos, que o primeiro recibimos 240 solicitudes, este ano imos en 124 solicitudes e teremos aberto o orzamento ata o mes de outubro.